Benvidos a Historia ten Voz, onde viaxamos no tempo para coñecer a personaxes fascinantes que cambiaron a historia. Neste primeiro episodio temos un encontro moi especial. Dúas especies humanas que compartiron o reto de sobrevivir e adaptarse ao noso planeta hai miles de anos. Coñeceremos a un neandertal e unha muller homo sapiens que viviron na zona norte do que hoxe é España. Só me queda configurar algúns parámetros da miña nova máquina do tempo e en breve estaremos no pasado. Viaxaremos á prehistoria, uns 42.000 anos atrás, á zona norte da Península Ibérica, onde se cree que compartiron espazo e tempo os neandertais e os homo sapiens. Os neandertais eran unha especie humana forte e resistente, que aprendeu a soportar o frío glacial e que ademais tiñan unha cultura fascinante. Os neandertais apareceron aproximadamente hai 400.000 anos e extinguíronse hai uns 40.000. Sabíades que se cree que os neandertais foron os primeiros humanos en coidar a súa hixiene bucal? Sí, os científicos atoparon restos de plantas medicinais nos seus dentes para coidar a súa boca. Aínda que creo que non me achegarei moito para comprobalo. Doutra banda, os Homo sapiens, que apareceron hai 300.000 anos, son a mesma especie a que pertencemos ti e eu hoxe en día. Esta especie desenvolveu ferramentas e tecnoloxías moi avanzadas para a súa época como lanzas con puntas de pedra. Pero o que de verdade lles fixo especiais foi a súa capacidade para organizarse en grandes grupos e cooperar entre eles. Inventaron normas, roles e costumes que lles permitiron vivir xuntos de forma máis eficaz. Tres, 2, 1... Esperemos que funcione a miña nova máquina do tempo. Funcionou a miña nova máquina, pero non a primeira. En realidade foi culpa miña. Puxen uns ceros de máis na data de destino e acabei na época dos dinosauros. Non vexades que susto a ver o Tiranosaurio Rex. Tiven que volver correndo a máquina do tempo para non converterme no seu almorzo. Isto sérveme para lembrarvos que os dinosauros e os primeiros seres humanos nunca conviviron. Houbo máis de 60 millóns de anos de diferenza. Ben, o importante é que xa teño os meus entrevistados por aquí preto. Imos coa entrevista. Comecemos contigo, Neandertal. Como vivías cando eras neno? Espera, esquecíaseme que non falabas como a nós. Vou activar o traductor para que podamos entenderche. Mellor así? Perfecto. Continuando con tua pregunta, a nosa infancia era dura, pero apoiábamos moito entre nós. Desde pequena aprendín a cazar, a usar o lume e a cuidar a tribo. Un dos nosos maiores inimigos era o frío, pero o lume e as peles facían o máis levadeiro. A miña nai e os meus irmáns ensináronme todo o que necesitaba para saber sobrevivir. Interesante. E ti, Homo sapiens, que nos podes contar da tua infancia? A miña infancia estivo chea de xogos e aprendizaxes. A tribo ensinábanos a facer ferramentas con pedra e osos e a comunicarnos mediante sinais e sons. Iso era moi importante para poder organizarnos como tribo. Lembro como unha época de descubrir o mundo aos poucos. Aprendíamos non só a tallar sílex para crear ferramentas ou lanzas, senón a interpretar as pegadas dos animais, ler sinais ambientais para predicir o clima ou recoñecer os mellores lugares para topar alimentos. Antes de seguir, seguro que moitos dos nosos ointes están a preguntarse como sodes físicamente. A ver, Neandertal, é verdade que pareces un xogador de rugby con cellas algo especiais? Non imos ao gimnasio, pero tampouco nos fai falta. A miña prima ten tanta forza que pode partir unha rama gorda como se fose un espagueti. Temos o corpo máis ancho, somos máis baixiños que os sapiens, as nosas pernas son máis fortes, o cráneo máis grande e as cellas... digamos que se notan, pero... É certo, os neandertais son moi fortes, moito máis que nós os sapiens. En cambio, os Homo sapiens somos máis altos e delgados, co corpo preparado para correr longas distancias. Temos un cráneo máis redondeado
e sen esas cellas gigantes. Va, as cellas son o noso selo de identidade. Con elas non necesitamos viseiras para protexernos do sol. Ou sexa, que se vos poñemos nun videoxogo, ti Neandertal es o personaxe con forza 10, pero velocidade 4, e ti Sapiens tes velocidade 9 e forza 6. Exacto! Aínda que se me faz enfadar, Sapiens, a velocidade non che salva. Por iso aprendemos a correr en grupo e con lanzas. Haxa paz, amigos. Cales son os maiores retos aos que vos enfrontades? Nos, os neandertais, estamos expostos ao perigo constante do frío extremo e dos animais salvaxes. Ademais, ás veces cruzámonos con outros grupos ou tribos que tamén poden ser unha ameaza. O inverno é implacable. Lembro, unha nevada inesperada que nos deixou atrapados na nosa cova durante semanas. Menos mal que o meu pai era moi previsor e sempre almacenaba leña e alimentos. Os sapiens tamén nos enfrontamos a climas duros, pero, ademais, temos que atopar novas formas de cazar e colleitar para alimentar a todos. A cooperación é vital. Cando unha manda de mamuts móvese pola chaira, rodeámoslos estratégicamente lanzando lanzas desde diferentes lugares de forma coordinada. Un só sapiens nunca conseguiría cazar a un animal tan grande, pero, como nos organizamos en grupo, somos imparables. Neandertal, algúns din que vos non tedes cultura, pero non é certo. Podes contarnos un pouco máis sobre isto? Sí, os neandertais facemos pinturas nas covas para marcar lugares especiais ou deixar mensaxes ao resto do grupo e usamos adornos como colares. Tamén fomos os primeiros en usar plantas con intención medicinal coas que tratamos e coidamos aos nosos enfermos. Nós, os sapiens, fomos un pouco máis aló. Inventamos ferramentas máis complexas, como os coitelos e puntas de sílex que usamos para cazar e cortar alimentos, arpóns cos que pescamos, pincéis que usamos para pintar as nosas covas ou agullas coas que cosemos as peles. Tamén creamos símbolos que representan as nosas ideas e emocións. Por exemplo, os debuxos de bisontes, cervos ou mamuts para representar o desexo dunha caza exitosa. Iso axudounos a mellorar a comunicación entre nós e así construir comunidades máis grandes. Escoitándoche, Sapiens, a vosa forma de facer as cousas soa moi organizada e planificada. Nós somos máis de sentir o momento, de adaptarnos ao terreo coa experiencia acumulada. Quizáis por iso vosa complexidade ás veces parecenos excesiva ou innecesaria para o día a día. Preguntaredes vos entón, por que se extinguiron os neandertais? Hoxe en día, os científicos non teñen unha resposta clara, pero a hipótese principal é que foron os Homo sapiens os que lles fixeron desaparecer. Cando chegaron de África a Europa, ocuparon os seus territorios e recursos e, como xa comentábamos antes, tiñan unha capacidade de adaptación moi alta, mellores ferramentas e organizábanse en grupos máis grandes, o que lles deu moita vantaxe fronte a eles. Doutra banda, os neandertais estaban afeitos ao frío e o aumento de temperatura causoules moitos problemas. Ademais, os virus e bacterias que trouxeron os sapiens de África convertéronse nunha nova ameaza para eles. Parece que foi a capacidade de adaptación dos sapiens o que lles fixo sobrevivir, aínda que moitos dos nosos científicos creen que ambas as especies se cruzaron xa que no ADN de moitos dos sapiens actuais hai xenes neandertais. Ah, sabía que acabaríamos deixando pegada. Ben, moitas grazas aos dous por esta entrevista, Neandertal e Homo sapiens. Foi un placer aprender sobre vos. Hoxe coñecemos ao Neandertal e ao Homo sapiens do norte da Península Ibérica que compartiron a loita por sobrevivir, aprender e construir comunidade. Foron un gran exemplo de fortaleza, capacidade de adaptación, cooperación e creatividade. Grazas por acompañarnos nesta viaxe ao pasado. No próximo episodio coñeceremos a outra figura que cambiou a historia. Non o perdas en A Historia ten voz. ¡Ata pronto!